A exposición inaugurada este pasado sábado, que pode visitarse nas salas do Museo Municipal, recolle o tráxico suceso do vapor vasco Santa Isabel fronte á illa de Sálvora, que tiña lugar un 2 de xaneiro de 1921. Foi o maior desastre da navegación marítima de pasaxe do século XX en España. Morreron máis de 200 persoas, entre pasaxe e tripulación, destacando por riba de todo o comportamento humano e de solidaridade dos veciños de Ribeira, que colaboraron no operativo de rescate, o que lle serviu para recibir destacados recoñecementos oficiais, como o tributado ás coñecidas como heroínas de Sálvora, 4 mulleres que centraron a atención mediática da época durante meses, e mesmo a nivel internacional. Quixemos ensalzar pois os superviventes, quixemos ensalzar pois esa figura de don Luís Cebreiro, que foi un gran heroe tamén, non? Salvou un montón de vidas cando el despois pois quixo volver a terra nadando, e dende logo pois ese espírito das heroínas de Sálvora, non? A quen lles debemos que Ribeira no seu momento pois fose calificada de a moi leal, moi humanitaria cidade, e polo tanto eu creo que ese espírito das heroínas de Sálvora, ese espírito de triunfo da solidaridade, da humanidade, aquí en Ribeira é co que nos temos que quedar para este ano 2021. Na mostra poden verse diferentes tipos de obxetos orixinais do barco. Destaca tamén o apartado da mostra dedicado á emigración, no que se fai un repaso da emigración de Ribeira nos anos 20 e 30 a través do singular libro de emigrantes. Nela pois poderase ver un viaxe pola historia do que foi ese agónico 2 de xaneiro do ano 1921, e poderánse atopar pois tamén pezas, a verdade que moi especiais, como o libro de emigrantes, no que se toman pois moitísimos datos de xente do noso municipio en xeral, que se marchaba pois a emigrar, non? A Sudamérica, basicamente, Argentina, que se marchaban pois a Cuba, bueno, a un montón de países, e me parece unha peza a destacar. Tamén se poden atopar pois baixelas e outro tipo de enseres que formaban parte do Santa Isabel, e dende logo pois fotos inéditas, documentos inéditos tamén pois de escritores como pudo ser Valle Inclán. A exposición poderá visitarse durante todo o ano 2021 no Museo Municipal de Ribeira.